A Xunta mobiliza 100 millóns de euros de transición xusta para atraer proxectos industriais á provincia da Coruña. O Consello da Xunta tamén aprobou o Plan Integral de Benestar Digital. Esta mañá celebrouse o Consello da Xunta no que o equipo de goberno autonómico avanzou en diferentes liñas. Un dos proxectos que recibiu o visto bo é a mobilización de máis de 100 millóns de euros do programa do Fondo de Transición Xusta para atraer proxectos enerxéticos e revitalizar a provincia da Coruña. Nos últimos anos procedeuse o peche de dúas centrais térmicas en Galicia, a central térmica de Meirama e a central térmica de As Pontes, as dúas na provincia da Coruña, por lo tanto, este fondo de transición xusta, este fondo específico, vai dirixido a revitalizar, non sei revitalizar financiando novos proxectos empresariais na provincia da Coruña. Por lo tanto, o que facemos hoxe é un doble acordo. O global, este fondo de transición, son 100 millóns de euros, xa digo, para atraer proxectos industriais e apoiar as PEMES na provincia da Coruña, e dentro destos 100 millóns, 102 exactamente, o que facemos por unha banda é convocar por primeira vez unha liña de axudas de 80 millóns de euros para apoiar grandes iniciativas empresariais desde o punto de vista da creación de emprego, orientadas á reindustrialización das zonas máis directamente afectadas polo peche destas centrais térmicas. O Consello aprobou así mesmo o Plan Integral de Benestar Digital. Convértese así na folla de ruta para xestionar de forma axeitada o uso das tecnoloxías no eido educativo e contribuir á formación de cidadáns digitais que fagan un uso consciente, responsable e comprometido das mesmas. Ten dotación orzamentaria importante, 7,4 millóns de euros para ir implantando ao redor de medio cento de medidas entre este ano e o ano 2030. Ten varias novidades, pero unha das máis chamativas é que queremos poñer en marcha un contrato voluntario que sería asinado entre o centro e cada alumno, por suposto de acordo coa familia, para regular o uso das pantallas polo alumno fora do horario escolar. Este contrato, xa digo, este acordo incluiría unha serie de obrigas para o alumno sobre tempos e horarios no uso de dispositivos digitais. O titular do Goberno galego anunciou tamén que se deu luz verde ao decreto para regular as microcredenciais na formación para o emprego e adaptar a oferta formativa ás necesidades reais das empresas. Tanto son formacións breves, flexibles, incluso á carta, para atender novas circunstancias, novas demandas que xorden, a veces moi rapidamente, e necesitan tamén unha resposta moi rápida, no mercado laboral. É a liña que está marcando a Unión Europea, que insta cada vez máis a poñer o foco nesta microformación, as chamadas microcredenciais, formacións de curta duración e adaptadas a necesidades puntuais, moitas veces, de produción. Por lo tanto, hoxe aprobamos este decreto para mirar a formación dos traballadores e dar resposta ás necesidades das empresas, e este decreto dará os requisitos para crear e impartir estes cursos e tamén para recibir a certificación acreditativa. O conselleiro de Emprego, José González, anunciou que unha vez aprobado este decreto, ao longo deste ano vaise levar a cabo un proxecto piloto de microcredenciais en competencias digitais especializadas.